Benvidos á 20ª edición da MICE. Un fito que só se acada cando hai detrás un verdadeiro empeño e profesionalidade na organización. De teatro nesta cidade de Compostela. Inicio realmente de maneiras de facer, de maneiras de desenvolver ou proxectos que nos acaban, eu creo que envolvendo, identificando e que fan, en definitiva, que nos queiramos máis como cultura e como país, que boa falta fai, que o pasedes moi. Bueno, gratas, moi difícil falar agora despois de... Pero se hai algo fundamental é o equipo humano que fixo realidade este festival. En 20 anos foron moitas as persoas que deixaron a súa pegada neste proxecto. Algúnas están desde os inicios, outras atoparon novos camiños profesionais menos precarizados, porque o traballo nos festivais adoita estar marcado pola precariedade. Así que o esforzo e a dedicación de todas estas persoas, hoxe, despois de 20 anos, ten un valor inmenso. Era como unha película que regresaba dun tempo dun lugar perdidos, non? E así tivo esa acollida que merecía, non? De película especial, non?